Eu fun para o correo e xa me chaman da centralita que había unha chamada de Alfonso Basterra. Si, o puxemos na nosa web e chamame para pedirme que, por favor, que non nombráramos a Rosario Porto. Eu dixi, mira, eu creo que debías de estar pensando en outras cousas, non mirando as webs. Total. Leva tempo o run de que vai a facer unha especie de biopic sobre a súa vida. Nunca recoñeceron Nunca a súa culpabilidade. Alfonso foi cooperador necesario, pero non hai probas concluentes, hai nas circunstanciais da súa participación, é dicir, el non quedou probado que el viaxara no Mercedes hacia Montouto, non quedou probado que estuvera ali, non quedou probado que no momento físico da morte quedou probado de que acompañaba a nena cando lle daban o hospital, a última comida foi na súa casa e os restos da comida tiñan lorazapán, que el defendeu a súa exparella desde o principio hasta o final, neses casi 2 anos que transcurriron desde que foron detenidos hasta que foron xulgados. Ele podía dicir, señoría, mire, eu quero decir que eu non o fixen. Todo este tempo ocultei a miña muller, pero eu non o fixen. O sinto, o xurado xa tendría moitas dúbidas. En caso de dúbidas, claro, o reo sae para fora.